Juan, eu inviteiche ao meu programa porque fostes o ganador dun programa que dou na Gallega Claro. que se chamaba Un novo rei da comedia. Sí, moi bo programa. A mí gustame moito. Pero tes que explicar en que consistía o programa porque seguramente moita xente que nos está vendo non ten puñetera idea de que iba o rei da comedia, entonces explícanos un pouco de que iba... Bueno, éramos 10 concursantes que facíamos pruebas, improvisación, monólogos, sketches, no que competíamos entre nós, no que había finalmente un solo ganador. E tiñamos un presentador que, bueno, estaba ali con nós, e nada, Don Miguel levaba o barco e nós concursábamos. E só quedaba un ganador, e fun eu, non outro. E foi Juan. E despois, á parte, tamén son socorrista nos veráns. E fora deso, tamén me gusta pintar a mona, donde, bueno, no Rei da Comedia tuve a oportunidade para facer eso. E Podes mirar por mí, non Estou- estás por mí para a cámara. Sí, é verdade que me encantan as cámaras. Pero é que ganar, que foi o mellor e o peor de estar na televisión? O mellor e o peor de estar na televisión. Sí. O mellor, para min, foi conocer a xente que hai detrás da tele. E máis aos compañeiros, tanto ti como o resto de concursantes. Sí, eu estuve no programa, para Sí. que o sepa. Sí, sí.